Ana Potón, que tal? Bos días. Hola, bo día. Bueno, pois para principiar polo último, polo que estábamos vendo aquí do colexio, que lle preocupa máis? Que haxa máis brotes, novos brotes, ou que de habelos e que os rapaces teñan que volver ás súas casas non se poda conciliar, porque aínda non temos unha legislación, unha normativa para guiarnos, non? Pois a verdade é que todo o que está rodeando o inicio de curso nos ten que preocupar, e a min en primeiro lugar o que me preocupa é a improvisación e os bandazos que está dando a Xunta de Galiza nun tema máis importante. Desde o 14 de marzo sabíamos que o 10 de setembro se empezaban as aulas, e o mínimo que fai un goberno responsable é planificar esa volta ao colexio. Creo que todos e todas entendemos que no inicio era normal que houbera improvisación porque nos enfrentábamos a unha pandemia que non sabíamos nin as consecuencias nin o que pasaba, pero que non é de recibo e que 6 meses despois sigamos na improvisación constante. As declaracións do conselleiro que acabamos de escoitar son un exemplo de un novo mandazo. Primeiro era presencial, ahora é semipresencial, primeiro era 1,5 metros, ahora non. Hai centros educativos, por exemplo, en secundaria, que van a empezar a semana que ven as clases e que a día de hoxe non saben nin o profesorado que van ter. Hoxe hai moitas familias que se acaban de enterar que os seus fillos e fillas non van ter comedor, e isto é un gravísimo problema de conciliación. O que non pode ser é que non nos digan que non hai recursos para a educación. E sobre todo que non lo diga o Partido Popular, que rescatou con 90.000 millóns de euros a banca e agora no medio dunha pandemia nos di que non hai recursos para investir no máis importante que é na educación dos nosos nenos e nenas. Pois eu creo que o primeiro que ten que facer a Xunta é rectificar toda esta improvisación, ten que haber un protocolo claro, ten que haber máis recursos educativos, máis profesorado, garantir que vai haber unha distancia mínima e tamén que vai pasar coas familias e coa conciliación, porque o problema da conciliación non é só se hai un brote. O problema da conciliación teñen hoxe moitos pais e nais que o mellor xa non teñen servizos de madrugadores ou que este ano xa non van ter comedor porque a Xunta impón unhas normas, pero logo non prevé nin tan siquera como axudar económicamente a moitas AMPAs que están facendo o traballo que a administración non fai. Me parece unha auténtica irresponsabilidade e unha frivolidade. E o que lle pido ao goberno da Xunta é que se poña as pilas e a traballar, porque sin algo temos que estar á altura en como estamos educando os nenos e nenas e coidar ao máximo tanto a súa educación como a súa saúde. E non se pode regatear nin escatimar cando vimos que para outras cuestións había recursos económicos, por exemplo, para salvar a banca. En este caso, dende marzo, o Goberno Central colleu as rendas desta crise sanitaria inicialmente, pero estamos a ver que esa autoridade única se estendeu tamén a outros sectores. En este caso, como se pode entender a cogobernanza nun Estado plurinacional como o noso, cando pasa algo como o que estamos a vivir? Ben, eu o que creo é que un país como Galiza ten que ter capacidade para poder asumir as súas competencias. A mí me dá a sensación de que o señor Feijóo, que estuvo, por certo, durante toda a campaña, mentres había mando único no goberno do Estado, na TVG, dándonos recetas máxicas que solucionaban todos os problemas, agora que ten as súas competencias non as quere asumir. E eu entendo que se temos competencias en educación e se temos competencias en sanidade, a Xunta de Galiza ten que asumir as súas competencias e deixar de botar balóns fora, porque é curioso, non? O señor Feijóo decíanos que el non entendía como podía haber 17 protocolos educativos, sin embargo, cada centro ten que facer o seu propio protocolo e a Xunta non é nin capaz de facer un protocolo a pesar de ter 6 meses para poder elaboralo. O que necesitamos é un goberno que se poña a frente nun momento tan grave como o que estamos vivindo, que se poña a frente e que xestione para dar respostas no educativo, tamén no sanitario, porque hoxe temos unha atención primaria que vai a ser a punta de lanza para poder enfrentar esta segunda oleada da COVID e non hai máis medios. É que é preocupante ver como naquelas cuestións nas que a Xunta tiña responsabilidades, por exemplo, no tema dos rastrexadores, non se fixeron ben as cousas. Nos en Galiza temos os peores datos de rastrexo. Non se localizan o 80% da orixe dos contaxios. E o que non pode decirnos o señor Feijóo é que ten 6.000 rastrexadores, porque non é verdade. E o que ten que facer, sobre todo, a Xunta de Galiza e o presidente da Xunta é poñerse ao frente de deixar de botar balóns fora, porque no medio dunha pandemia necesitamos un goberno que este liderando o país e que lle este dando solucións aos problemas e non escondéndose detrás de fórmulas que ao final, sinceramente, me parece que é unha cortina de fume máis para non querer asumir as súas responsabilidades. Outras das cuestións que preocupan e moito, estábamos vendolo no Incio e tamén en Outeiro de Rei, é o modelo de residencias de terceira idade. Un modelo que posiblemente haxa que mudar
pero cal é a proposta do BNG? Ben, eu primeiro, se me permites, creo que o que le ha pasado nas residencias é a parte máis dura desta pandemia, non? Nos vemos como casi a metade das persoas que faleceron no noso país por COVID foron nas residencias e o grave é que non se tomou nota do que pasou, porque casos como do Incio, como de Culleredo, como que estamos vendo en Outeiro de Rei, o que nos está poñendo diante dos nosos ollos é que non se tomaron todas as medidas necesarias para evitar que a COVID volvera ás residencias. E iso, evidentemente, as empresas que están xestionando esas residencias teñen responsabilidade, pero tamén a Xunta, porque nun momento de situación de emerxencia sanitaria, as institucións tiñan que estar para poñerse do lado das persoas que estaban máis débiles. E nós temos claro que en tema de residencias hai que facer dúas cousas. A primeira, temos que investigar que pasou nas residencias. Primeiro porque as familias, as víctimas teñen dereito a saber que aconteceu e se hai responsabilidades. E tamén porque a mellor maneira de evitar que os problemas se repitan é recoñecer os erros. E por eso nos creemos que se debe de constituir unha comisión de investigación e no primeiro pleno do Parlamento imos levar esa proposta. E a segunda é que esta pandemia deixou en evidencia que ese modelo que quere facer negocio do dereito a ter unha vellez digna é un modelo que fai augas por todas partes e temos que poñer en marcha un novo modelo. Dentro dese novo modelo está claro que coa atención ás persoas maiores non se pode especular nin convertilo nun negocio, ten que ser un servizo público e temos que crear unha rede de atención ás persoas maiores, tanto para ter unha atención a domicilio, non? Porque o obxectivo é que as persoas podan vivir na súa casa, pero cando ese recurso non se poda utilizar necesitamos unha rede de residencias 100% públicas, xestionadas desde o ámbito público e que garanticen que nos últimos anos da súa vida os nosos vellos, se os necesitan, van a ter unha atención de primeira. E teria que ser residencias integradas, sociosanitarias, é dicir, bueno, que evidente é que o que non se entende é como as residencias non están medicalizadas e moito máis no medio dunha pandemia, e isto é responsabilidade da Xunta. Nos dixemos, despois do que pasou en marzo, que a Xunta, mentres dure a situación de emerxencia sanitaria, debía de intervir todas as residencias. O que non pode estar pasando é que a Xunta vaya a rebufo dos problemas, porque ademais é que cando entra COVID nunha residencia sabemos que ten un coste en vidas humanas terrible, e o que non pode estar a Xunta intervindo unha vez que o problema está, que se interveñan mentres dure a pandemia todas as residencias de maiores para salvagardar o máis importante, que é a vida e a saúde das persoas, porque está claro que son as mismas residencias, das mismas empresas nas que se está volvendo a producir o desastre, e cando a administración mira para outro lado é corresponsable do problema que se está producindo, porque ademais a Xunta sabía o problema que había nas residencias de maiores, sabía que non se cumplían as ratios de profesionais, que había atención deficiente e non fixo nada, e sabía porque hai un informe do Consello de Contas do ano 2018 que xa advertía dos problemas que hai. Por que a Xunta de Galiza, por que o Partido Popular mira para outro lado? O que me pregunto eu, igual que moitas familias, é que intereses está defendendo o Partido Popular e a Xunta cando mira para outro lado mentres pasa un desastre nas residencias de maiores. Na sesión de investidura escoitábamos frases de pactos, de tender a man para chegar a acordos en os grandes asuntos. Despois de o que estamos a vivir, esta vez sí, porque moitas veces quedou simplemente no día de sesións esa oferta de diálogo. Esta vez o BNG vai recoller ese guante? Ben, eu creo que non teño que recoller un guante, máis ben nos levamos desde o inicio desta crise poñéndonos do lado da xente deste país e dicindo que nunha situación de emerxencia o primeiro ten que ser a vida das persoas, a economía e que saquemos o país adiante. E nesas estivemos en marzo, en abril, en maio e seguimos agora no mes de setembro. E nos dixemos desde o primeiro momento, eu mesma lle propuxen a Feijóo que se necesitaba poñer en marcha unha mesa para a reactivación económica e social deste país, onde puidéramos estar todos os sectores económicos, o político, os sectores económicos, os sindicais, as universidades, os concellos, os sectores máis dinámicos da sociedade galega, para ver en que elementos estamos de acordo e que son importantes para deseñar a Galiza do futuro, porque nós o que queremos é que as vellas políticas de sempre non van a solucionar os problemas do país. Nós necesitamos que Galiza se poña na senda da innovación, que apostemos pola industria, que apostemos por poñer en
en valor, ¿no? Que nos producimos alimentos, pero que necesitamos transformar tamén esos alimentos para xerar valor engadido no noso país, que hai que blindar a sanidade e a educación dos recortes destos últimos anos. O sea, temos que cambiar o modelo, porque non vale a rutina destos últimos anos. E quen ten que demostrar que está en disposición de poñer en marcha cambios é quen ten a maioría neste momento. A responsabilidade de que esos pactos podan ir adiante son de quen ostenta a maioría, que ten que traballar para que a vontade que temos se poda materializar, porque se o que nos ofrecen é máis do mesmo, evidentemente, nós o que queremos son pactos útiles para poder sacar adiante Galiza, non unha repetición dos erros do pasado, que en certa maneira era o que viña a ofrecernos Feijóo na investidura. Eu agardo que recapacite e, sobre todo, que sea consciente de que este país necesita moito máis que titulares de prensa e que rutina para poder enfrentar unha situación tan excepcional como a que estamos vivindo agora mesmo. Que espera vostede desa Comisión Parlamentaria de Reconstrucción que se anunciou que se va a constituir? Bueno, o primeiro que espero é que non haxa vetos e que o Partido Popular permita que todos e todas poidamos traballar sentándonos todos os sectores sociais que teñen que formar parte dese pacto. Eu creo que a primeira, digamos, decisión onde vamos a ver cal é a vontade do Goberno en relación con este asunto é se quere facer unha comisión a medida do Partido Popular ou se realmente quere facer unha comisión na que toda a sociedade galega se sinta representada, teña voz e participemos en pé de igualdade. Temas económicos puntuais. Hoxe, pois, seguramente, se o Goberno non consigo os apoios suficientes, pois ese decreto para os cartos dos concellos pois quedará derrogado e, por tanto, habrá que volver outra vez a negociar. E, por outra parte, estamos pendentes, tanto en Galicia como no Estado, dos orzamentos. Curiosamente, un ano en que non sabemos cando pode ser o crecemento económico, que era un referente para a composición dos orzamentos. Tanto en Madrid, que o BNG ten un deputado, como aquí en Galicia, por onde deben ir eses presupostos? Evidentemente, non sei, débeda, por exemplo, como hai que tratar o tema? Se me permites, eu primeiro dos remanentes dos concellos, porque me parece unha cuestión moi importante. Nós temos no medio dunha pandemia que os concellos galegos, por unha imposición da Lei Montoro do Partido Popular, teñen en torno a 900 millóns de euros que están nos bancos e que non se poden invertir para atender as necesidades sociais. Que é unha auténtica barbaridade. E nós o que queremos é que esos cartos que son dos concellos deste país se teñen que invertir en Galicia. Por eso nos parece un erro que o Estado queira confiscar esos recursos e nós, polo tanto, o que vamos a traballar no Congreso é para que esos cartos que son dos galegos e das galegas se podan invertir no noso país. E tema orzamentos, eu creo que a clave dos próximos orzamentos é que evidentemente hai variables nas que non se pode seguir xogando. E se algo nos di a COVID é que restringir a capacidade de actuación dos gobernos é un erro, porque cando veñen mal dadas necesitamos investimento público, verdade, para poder sacar adiante a economía. Entón, hai que romper con toda esa doutrina, non, de restricción e de corsés a capacidade de investimento público, e nos apostamos porque nunhas circunstancias excepcionais ten que haber recursos públicos para erguer a economía. Si en 2008 salvaron a banca con 90.000 millóns de euros, agora ten que haber recursos para salvar as persoas. E se algo nos preocupa é que nos orzamentos que se están traballando neste momento no Estado, Galiza ten que ter un trato xusto. Agora máis que nunca, precisamente, porque levamos 11 anos padecendo a ausencia de Galiza nos orzamentos do Estado, porque os orzamentos do PP discriminaron o noso país e cando o PSOE pactou con Podemos tamén poñían sobre a mesa uns orzamentos discriminatorios con Galiza, e nós vamos a estar no Congreso para defender os intereses dos galegos e das galegas. Esa é a única liña vermella coa que traballa o BNG, que podamos conseguir que nos próximos orzamentos as necesidades que ten o noso país a nivel de infraestructuras, a nivel medioambiental, a nivel de inversións, se vexan satisfeitas nesos orzamentos e que despois se executen. E como se paga todo o que nos ven en riba? Vía fiscal ou vía endebedamento das contas públicas? Haberá que facer as dúas cousas, porque unha familia, por exemplo, cando ten que comprar unha vivenda, ou calquer empresa, cando quere invertir para ampliar o seu negocio, ten que endebedarse. O importante é que esa débeda sexa sostible. E nós temos unha situación que nos permite, por un lado, aumentar débeda e, por outro, poñer en marcha unha fiscalidade onde se graven as rentas máis altas e o capital, porque o que estuvo pasando nos últimos anos é que se baixou moito os impostos ás empresas mentre se lle suben os traballadores e as traballadoras, e está demostrado que para que haxa políticas redistributivas ten que irse a unha fiscalidade onde
as rentas do capital pois teñan un gravamen que permita invertir esos recursos en desenvolvemento económico, e esa é a cuestión básica que neste momento nos entendemos que hai que actuar. E non podemos perder de vista que Galiza ten un sistema de financiamento discriminatorio e que temos que traballar para que este debate que leva adiado desde o ano 2014, levamos desde o ano 2014 cun sistema de financiamento que nos fai perder. Agora mesmo necesitamos máis que nunca modificar ese sistema de financiamento, porque cando falamos do financiamento falamos dos recursos para a dependencia, dos recursos para a educación, dos recursos para a sanidade, dos recursos para investir en melloras ambientais, e o que non podemos seguir vendo é como o Estado recauda máis do que inviste en Galiza e temos un modelo que nos leva a depender de decisións de Madrid. Nos o que queremos é que os galegos e galegas recaudemos todos os nosos impostos, porque eso nos permitirá enfrontar con máis garantías o futuro. E tamén volveremos a escoitar do Benega esa proposta de banca pública de Galicia? Pois que o que nos debemos de preguntar os galegos e as galegas é como é posible que cada ano do noso país emigren 25.000 millóns de euros de aforro dos galegos e das galegas, que en vez de estar invertíndose no noso país, se están drenando a través dunha banca cada vez máis centralizada a outras zonas do Estado. E estamos falando dunha cifra que, se se invertira en Galiza, sería un enorme revulsivo desde o punto de vista económico. E como nos entendemos que para iso se necesitan instrumentos desde o ámbito público, falamos de dúas cuestións. Nun primeiro momento hai que transformar o IGAPE nun instituto de crédito que permita que as empresas teñan acceso a crédito pois a uns prezos moito máis razonables, porque iso vai a permitirnos apoiar sectores estratégicos que o mellor a gran banca privada non lle interesan, pero que nos interesan os galegos e galegas, e traballar para outro modelo de banca, porque o que se está producindo nestes momentos no Estado español é un proceso de concentración bancaria que non ten parangón en toda Europa. Nos vemos, por exemplo, a Alemanha. Alemanha ten unha rede pública de caixas que salvagardou porque son importantes para poder fixar desenvolvemento económico no seu territorio. Ben, nos tiñamos unhas caixas, co Partido Popular e con Feijóo fixeronas desaparecer, e agora temos que reconstruir unha parte do perdido. E, por lo tanto, falar de banca pública é falar de un instrumento ao servicio da sociedade e dun instrumento que teñen outros países do noso entorno, como pode ser Alemanha. Por que Alemanha sí e Galiza non? Bueno, pois nos queremos corregir esa situación. Volvendo outra vez á actualidade máis inmediata, Ourense, que hai que facer en Ourense? Vostedes teñen tamén presenza no Concello. Pois o primeiro que ten que facer Feijóo é explicarnos que pactou con Jácome, porque a situación que se está vivindo na terceira cidade de Galiza, que é unha situación bochornosa, é directamente responsabilidade do presidente da Xunta, Alberto Núñez Feijóo, que avalou un pacto no que ademais Jácome se comprometía a apoialo a él nas eleccións autonómicas e a non presentarse. E, por lo tanto, o primeiro que ten que aclararnos o Partido Popular e o que ten que aclararnos Feijóo é que pactou en Ourense. E visto o resultado dese tripartito da dereita en Ourense, o que está claro é que quen levaron a cidade ao ostracismo no que están convertindo non poden seguir ao frente. E non o que lle pedimos tanto ao Partido Popular como a democracia ourensana como a Ciudadanos é que polo ben de Ourense, polo ben da cidade, se aparten e permitan que haxa un goberno que devolva sensatez, sentido común e un horizonte de futuro a esa cidade. Ana Pontón, líder da oposición agora no Parlamento de Galicia, líder do BNG, grazas por achegarse a esta súa casa. Esperamos que neste curso político podamos falar de outros temas. Grazas e moi bons días. Pois moi bons días e moitísimas grazas tamén por poder estar hoxe na TVG, que entendo que é necesario que sexa a televisión de todos e todas, e se me permitides, pois tamén quero aproveitar estas últimas palabras pois para pedir que todos e todas sexamos moi responsables no medio desta pandemia, que son xa demasiadas as víctimas que se leva cobrado a COVID, e cada unha delas ten que estar sempre no noso corazón, que non podemos esquecelas, e sobre todo que temos que traballar para que canto antes podamos superar esta pandemia, e que aquí está a man tendida do BNG para traballar polo ben dos galegos e das galegas, para traballar por Galiza nunha situación excepcional. Bo días. Moi bons días.